O presidente Feijóo ten que deixar de escudarse en argumentos ou informes xurídicos. Ten que tomar unha decisión política. Ou favorece os intereses empresariais e particulares de Villarmir ou defende os intereses da Costa da Morte de Galicia. Quedou demostrado o día de hoxe que a Costa da Morte está unida a unha resposta solidaria cos traballadores e traballadoras de Ferroatlántica e unha resposta masiva para pararlle os pés a esta empresa e que a Xunta de Galicia dixa dunha vez por todas que non se pode permitir a segregación das centrais hidroeléctricas das fábricas de ferrolacións, porque sería un auténtico espolio dos nosos recursos naturais. E a ver se dunha vez por todas a Xunta de Galicia fai caso desta masiva manifestación da comarca da Costa da Morte que hai e sigue estando en pé despois de tantos meses de loite. Esta manifestación e o éxito da marcha e a afluencia masiva demostra que despois de tantos meses cada vez medran máis as razóns e as forzas para exixirlle á Xunta que de inmediato diga non a este intento de venta, que diga non á autorización da segregación e da venta das centrales hidroeléctricas e, polo tanto, non hai marcha atrás e, en todo caso, o presidente da Xunta, máis pronto que tarde, ten que dar unha resposta. La lutte de toutes les entreprises du groupe Villarmir, c'est la même pour tout le monde. Entemos o espolio dos nosos recursos naturais e loitemos polo emprego. Non a venda das centrais, non a segregación de actividades.